Os asubíos e berros dos veciños da Federación Castelao volveron a oírse hoxe no centro de Pontevedra. O colectivo trasladou a súa protesta contra os abusos da banca á Praza da Peregrina, diante da sucursal do Banco Santander. Hai que entender que isto é unha carreira de fondo, pero eu creo que sí que vamos a chegar a conseguir cousas, Mentres celebran as vitorias que se van conseguindo sobre a banca. O das sentencias que están saindo agora, algúns veciños e veciñas que ganaron aos bancos. Quitas un contrato con un banco, ese contrato che indica que o teu gasto máximo vía online pode ser de 250 euros, pois de repente alguén aparecía porque accedían ás túas claves e ese gasto pois podía ser ao mellor de 1000 ou 1000 e pico euros. Bueno, pois incluso aí os bancos tamén se eximían desa responsabilidade cando tiñas un contrato. Entonces, a protesta de hoxe chamou a atención da veciñanza e incluso dos peregrinos que ao mediodía pasaban pola praza. Algúns chegaron a poñerse ao lado da pancarta por considerar as reclamacións da Federación unha causa xusta. Las autoridades y el gobierno le están haciendo la cama a los bancos, le dieron muchos millones sin contrapartida y ahora España está prácticamente arruinada y siguen dándole dinero y permitiéndole que nos cobren comisiones abusivas. Entonces por eso nos hemos unido. Venimos de peregrinos, pero hemos visto que están pidiendo algo justo y nos hemos unido. Loureiro adiantou que a intención do Movemento Veciñal de Galicia é convocar manifestacións simultáneas nas grandes cidades galegas o vindeiro 1 de xullo. Ademais, tratarán de incluir esta cuestión na orde do día da Asamblea da Confederación Estatal de Asociacións Veciñais, que se celebrará o 16 de xuño.